rochas contra o mare, todo puerta mare, como santa liberdade. Espido en un cantil a fin de mes, a conta en negativo, mareas de estrés. Me hacen pan e Cuba litro como ves. O médico confunde o mar como Everest. Abarca a destrozo, luz dun equinoccio. Minten como Pinocchio, facendo soliloquio. Vou de Bifa a Tokio, a nado pouco a pouco. O sal erosionando todo. En augas internacionais, cero puro faxes. Son as rochas vida, firme na marxe. Naufragados en equipase. Non a suficiente tela pois facerme un traxe. Somos ondas, ondas, a beira do mare. Ola teso, espuma branca, solare. A costa dureza, todo vale. Illas atlánticas freando tempestades. Moedas de plata que non ven, exixen 1000 anos de perdón. Somos como rochas a bater contra o mare. Pois a condenar a súa lei non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Foder con nos, o tsunami vai collerte perto. Fillas do sol, ese soa fac, po, po. A lúa garda no segredo, piratas con ron. Abordase a estribor, mete en popa toda vela e con decisión. As ardoras teñen voz, nebulosa sobre area. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Todos os días xogamos o mar, ou en saber os que prende fogo. Xa non hai máis que cantar, xa non hai máis que cantar. Se trata de volver, exigir 1000 anos de perdón. Somos como rochas a bater contra o mare. Pois a condenar a súa lei non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Foi iguale, fomos rochas contra o mare. Todo puerta mare, como santa liberdade. Preparando los mares, las estrellas como abrigo para irnos de bajares, cara viejo. Hey, stop, non queras foder con nos. O tsunami vai collerte perto. Fillas do sol, ese soa fac, po, po. Ese soa fac, po, po. Hey, stop, non queras foder con nos. O tsunami vai collerte perto. Fillas do sol, ese soa fac, po, po. Ese soa fac, po, po. Stop. Miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Collida da man contra vento e marea. Ei, de tot el que vulgueu, licor sigue polies i els sols de cera. Benvidas, benvidos, uns máis ao Bar da Cantina. Corremos kilos.
non sei se alguén ten unha tele posta ou algo, pero... Pois moi benvidas, moi benvidos unha noite máis, un luns máis, unha semana máis, como xa decía o tema de intro, contra vento e marea, este fin de semana atípico, no que se cancelou ese Arenteiro Baracaldo do domingo ás 12 do mediodía, o sábado á tarde saltaba a noticia, e que nada, noticia o sábado á tarde con ese aprazamento de partido e creo que notición que sacou o clube onte á noite, non recordo, non lembro ben a que hora foi, pero notición con esa asamblea extraordinaria convocada polo presidente para o xoves 6 de febreiro, no que se tratará o grandioso melón que non se daba aberto de todo e que por fin se vai abrir, bueno, por fin non sei, pero que Bueno. dunha vez por todas se vai abrir, que é esa posible conversión a sociedade anónima deportiva, non? Bueno, pois deso falaremos este lunes neste programa, xa que de fútbol pouco podemos falar deste, sobre todo sobre este fin de semana. E nada, falaremos tamén despois xa así do seguinte partido contra SD Amorebieta, colista da clasificación, xa por dar ese primeiro dato, e nada, como sempre daremos os resultados do resto de categorías da fin de semana. Pois nada, podemos empezar xa abrindo ese melón da posible conversión á sociedade anónima deportiva e gustaríanos e agradecemos a presencia hoxe aquí de César Laje, abogado especializado en Dereito Deportivo. Que tal? Boa noite. Pois boa noite e moitas gracias pola vosa invitación, porque volvexo todos os luns e para min ha sido unha sorpresa e un placer poder falar de dúas cousas que me apasionan, tanto o mundo do dereito como o Club Deportivo Arenteiro. Pois así nos alegra tamén sabelo e comentaban por Twitter, non? Cando anunciamos de que ibas a estar hoxe por aquí, tamén abogado e a perla da canteira da xeración do 78. Pois acertaron. Bueno, eu xoguei hasta os juvenis no Arenteiro, despois fumo para o Maside e tiña un defecto moi grande. O fútbol sala, como era un campo pequeniño, non me costaba porque había que correr pouco, pero o campo grande costábame moitísimo. Na miña xeración saliron moi bons futbolistas, Almuzara, o Peña, había moi boa xeración que chegaron moi arriba no mundo do fútbol na comarca. Sí, señor. Sí, señor. Pois nada, que nos alegra que estés hoxe por aquí, agradecemos de novo que a tua presencia, esperemos que pases un bo rato e nada, charlaremos entonces de todo, que nos informes de todo o que ven neste proceso da posible conversión á sociedade anónima deportiva. Todo, Melito, non sei se queres xa empezar tú ou... Bueno, eu, antes de nada, hoxe non me quixeches presentar, non sei se estabas enfadado comigo, ok? Ostras, pois... Pero bueno, boas noites a todo o mundo. Apraceino tamén como partido. A mí xa me coñecedes, xa me tedes moi canso de ver. Nada, eso, contamos, como xa ben dixo Darío, ca presencia de César, moitas grazas por estar aquí, é un placer que nos acompañes esta noite con nós. A parte, parece un pouco como que fora programado, non houve partido, houve convocatoria de asamblea e, bueno, pois que mellor oportunidade que esta para que nos descifres un pouquiño máis, non sei se liches un pouco a convocatoria da asamblea. A convocatoria mandaches ti a tarde, teño aquí diante, e sí, bueno, o paso previo que se ten que dar para toda a conversión de sociedade anónima, é dicir, o que ten que convertir hoxe en día o club gestiónase como un clube deportivo e o primeiro que ten que facer é a conversión á sociedade anónima. E entendo que será un dos puntos do día. Sí. Que estou buscando aquí a convocatoria. Sí. E será o primeiro punto do día, evidentemente. No, o primeiro punto do día o informe social económico. Non, é o informe social económico, porque tampouco hai que destacar que non se fixo unha asamblea ordinaria, por así decirlo, estilo uso de final de tempada. E, bueno, supoño que van un pouco por aí os tiros nese primeiro punto do día de dar as cifras que o mellor non deron no verao. Pero sí que a segunda é
e a autorización para ese inicio dos trámites? Evidentemente que o primeiro paso para toda a formación de sociedade anónima é a autorización e despois o acordo de todos os socios que determinen a conversión en sociedade anónima. Ese é o primeiro paso. O primeiro paso que ten que seguir calquer clube deportivo é iso. Eu quero puntualizar unha cousa, a nova lei do deporte, a lei 38/2022, non obriga a ningún club profesional desa segunda división ou primeira división a coller a sociedade anónima, como se ocurría na anterior lei do deporte do ano 90. Sí, No famoso antigamente. Real Decreto do ano 91, cando o Atlético de Madrid buscaba os cartos en bolsas, o Celta de Vigo igual. Sí. A día de hoxe, que a modificación da lei do deporte do ano 22 non é obligatorio. Con lo cual, é un punto que a xente ten que saber, é evidente, que a lei do deporte actual non obriga a ningún club deportivo, sexa profesional ou non profesional, a ser sociedade anónima para competir nas categorías profesionais. Sí, vamos. Evidentemente que pode ser un club, non? Sin, como é o caso do Club Deportivo Alenteiro, sen ningún tipo de ánimo de lucro, non? Por así decirlo. Evidentemente, claro, como está dicindo ben Emilio, é dicir, no momento que hai unha sociedade anónima deportiva xa o origen e o fin do club xa, é dicir, xa ten evidentemente carácter económico, é dicir, ten en conta que unha sociedade anónima deportiva pode ir a bolsa, é dicir, hai clubs potentes a nivel da Premier, etcétera, que entran en no mercado bursátiles, ou a historia que quere facer o Madrid co cambio de modelo, etcétera, pero iso ainda está moi verde, no Real Madrid está moi verde. Eu tuve a posibilidade de ir á asamblea invitado por un medio de comunicación e ainda está moi verde o tema da conversión en sociedade anónima deportiva por parte do Real Madrid Club de Fútbol. Sí, quizáis donde mellor se destaca esa figura, donde máis antiguamente no fútbol quizáis en Inglaterra, non? Sí, evidentemente. Bueno, en Inglaterra chamase outro concepto, non é sociedade anónima deportiva, pero bueno, teño un concepto bastante similar, pero bueno, o máis histórico que tendes en España foi a partir do ano 92, cando salen o Real Decreto e obligan a todos os clubes profesionais a estar en sociedade anónima, salvo os que non tiveran deudas nas 3 temporadas anteriores a 90-91, que foron o Real Madrid, o Fútbol Club Barcelona, Club Atlético Osasuna e Athletic Club de Bilbao. Eses 4 clubs a día de hoxe rigen como rige o Arenteiro, como un club deportivo. Si quizáis fora un pouco coincidir aí ca época do Celta, do Sevilla, ese descenso, non? Por, creo que fora temas de cartos e todo. Sí, aí fora un tema que bastante contraproducente, que gracias ao interés xeral da xente e a movilizacións fixo posible que non descenderan a famosa Liga de 22. E bueno, enfocándonos neste caso no que é Club Deportivo Arenteiro, cando lemos SAZ, cal é a maior diferencia no caso de que isto se aprobe por parte dos socios, como ben dixeches, cal é a maior diferencia no primeiro que se vai notar en Club Deportivo Arenteiro a diferencia do que agora que é un club deportivo e cal sería esa primeira diferencia máis palpable a hora desa transgresión? A diferencia, Emilio, son moitísimas, as diferencias son moitísimas, é dicir, xa na forma de organización, a partir de aí vai haber un Consejo de Administración e unha Xunta General de Accionistas que quen teña máis accións vai tomar decisións no clube, eso a nivel de función. E despois a nivel económico tamén totalmente, porque cada socio, entendo que a cada socio lle darán unha acción e despois terase que cubrir un capital social que a informe da auditoría que hai que mandarlle ao CSD, hai que mandarlle un informe da auditoría da contabilidade do clube ao CSD e despois ten que o CSD establecer, en este caso, en base o artículo 3 do Real Decreto fala dun 25% de media dos clubes da categoría. Eu non sei os presupostos ou os orzamentos que poden ter os clubes en primeira ref, pero eu creo que o capital social vai rondar, non sei, vos sabedes máis ou menos os presupostos que poden ter de media os clubes de primeira ref. Sí, eu diríache que pode estar, non sei, ao mellor estou me aventurando, pero entre os 3 e 4 millóns. Hai que contar que o Deportivo non está este ano, seguramente que o ano pasado, por exemplo, subiría moito o que a media dese presuposto, por así decirlo, pero eu creo que estará en torno aos 3. A media de gastos, a lei fala de media de gastos, Emilio. De gastos, dis que? Fala da media de gastos dos clubes desa categoría. Sí, entonces 4 millóns de euros. Bueno, gastos é máis ou menos o presuposto, é dicir. 4 millóns de euros estaríamos falando dunha media aproximada, quizáis. Pois aplica o 25%, máis ou menos vas ter o capital social que lle van exixir a Clube Deportivo Arenteiro para convertirse en sociedade anónima deportiva. Eu creo que rondará 1 millón de euros.
Eso millón sería o de euros mínimo. despois eles teñen que... O mínimo non, o mínimo tes que hacer eso, un 20 vamos a que a lei de para convertirse en sociedade anónima, pero despois a lei do comentei antes 5% media de gasto, lo cual aí sabotaches os números. Eu creo que vai rondar sobre entre 800.000 euros e 1 millón de euros de capital social. Despois dese capital social vai poñer un plazo de suscripción dese capital social e despois vai poñer o valor de cada participación, de cada acción. E despois o banco no cual che darán información sobre as accións. Eu entendo que o Club Deportivo Ourense traballa ca banca, será a banca, entendo eu. E despois eso publicarase no diario de maior circulación da provincia e aí van establecer as reglas para a conversión de sociedade anónima. Unha vez que teñan o capital suscrito, pois xa identificarán a sociedade anónima, o capital social e pois unha junta general para formar o Consello de Administración. Aquí, perdón que vos interrompa, Sigue, coméntame aquí Darío. por línea interna, pode ser que dentro dese cálculo que dicías do capital social necesario se salga fora da ecuación o club que máis gasta e o que menos gasta da categoría? No, eles farán unha media. A lei fala dunha media de gastos. Fala dunha media, é dicir, tú collerás os 40 presupostos da... Eso fa non contable, eu son de dereito de letra, non son de dereito económico. Fas unha media dos 40 clubs e de aí aplicas o 25%. Eu calculo que o capital social para convertirse en sociedade anónima vai andar entre 800 e 1 millón de euros. Porque despois hai un Consello Superior de Deportes, se o Arenteiro estuvera en segunda división, xa establecen o capital mínimo. Un club de segunda división para convertirse en sociedade anónima ou un club de primeira, este ano, según o Consello Superior de Deportes, estaba en 5.200.000 e pico euros. Así que a oportunidade para convertirse en sociedade anónima é agora que estás no fútbol non profesional. Porque eu estuve buscando os estatutos da primeira ref e poñía que é fútbol non profesional. Claro. Con lo cual, evidentemente, eu creo que vai andar neses cartos o capital social. Claro. Ojalá que sexa menos, canto menos sexa, menos teñen que cubrir nas participacións. Claro, supoño que un pouco isto o mellor vai non facer moito a carreira ao clube porque nun probable ou hipotético ascenso xa sería algo inviable que estaríamos falando de outras cantidades. Inviable, Emilio. Inviable, Emilio. Está este ano mirei podo cho mandar por línea interna, mirei o este ano estaba en 500 e pico mil euros. Porque os profesionales están a cuberto 5.200.000 euros de capital social, evidentemente. Bueno, xa che deixo, Darío, voulle facer unha última antes de que continúes tú, pero bueno, isto seguro que vai ir salindo rodando, seguro que nos van ocurrindo preguntas según vayamos falando, pero dende que ora o Arenteiro solicita esta asamblea, chama aos seus socios para votar isto, en caso de aceptarse, canto tempo estaríamos falando para esta conversión? Canto tempo sería necesario? Home, eu penso co tempo canto máis rápido posible para que sexa antes de terminar a competición. Ten en conta que despois hai que facer unha auditoría, ese informe favorable hai que mandalo ao Consello Superior de Deportes para ver as contas do clube, despois suscribes o capital social e despois xa as participacións e despois hai que facer unha escritura notarial da transformación do club onde ten que estar todo establecido. E aí é importante neses estatutos establecer condicións e pactos. Por que digo isto? Que non se vai ao club da cidade, etcétera. Eso hai que establecelo moi ben neses estatutos e neses pactos, na escritura de transformación da sociedade anónima deportiva, porque xa sabedes o que pasou noutras cidades. Con lo cual, é moi importante nesa escritura notarial establecer todos, porque vai ser o que rige o club no futuro, é dicir, porque depois a partir de ahora, quen van decidir son os accionistas, a Xunta Xeral de Accionistas e sobre todo o Consello de Administración, con lo cual é moi importante poñerlle cotas e limitacións. Como vos dixen antes, hai dúas limitacións para a compra de accións. Se compras máis do 25%, tes que solicitar a autorización ao CSD, ao Consello Superior de Deportes. E tampouco podes ter máis dun 5% de accións, persona física ou xurídica, noutro equipo da mesma categoría. Como vos comentei antes, eu, a Cultural Leonesa, que creo que é sociedade anónima, eu non podo ter un 5% de accións
do Arenteiro e da Cultural Leonesa. Uh-huh. Con lo cual son as dúas limitacións que lle pon. Eu entendo que as participacións e cada socio vai ter xa por decreto daranlle un socio, unha acción. Unha acción, E claro. despois cada un o que queira suscribir. Tendes o exemplo claro de Clube Deportivo Ourense cando fora no ano, creo que no ano 97, a vender accións e moitos políticos empezaran a regalar accións e vendendo as moi baratas. Tendes a conversión do Celta de Vigo tamén, que se va que fai pouco fixe unha ampliación e tamén venderon accións, etcétera, etcétera, etcétera. Moi ben. Darío, queres seguir ti? Sí, eu precisamente a pregunta que che vou facer era enfocado a ese socio, no? Que evidentemente pois a maior parte, por non decir un 90-95% dos socios, posiblemente non teñan nin idea de cal é a diferencia a nivel xurídico, a nivel económico, a nivel estrutura de club entre o que é agora un club deportivo e unha sociedade anónima deportiva. Entonces, en que factores o socio debería pois poñer máis o foco a hora de valorar isto? Entendo que se levará a votación o inicio do procedimento. Entonces, en que debe valorar o socio, que debe consultar o socio, sobre todo nesa asamblea extraordinaria, que debe, que dudas, porque hai moita xente que solamente teña unha dúda xeral de, pois non sei moi ben que pode cambiar agora, pois neso me refiero, non? Que en que se debe fijar o socio? A nivel xurídico, Darío, a nivel xurídico na gestión é totalmente diferente. Que comparar un Dacia cun Mercedes é totalmente diferente. É dicir, ten en conta que a persona que teña maior parte de accións vai ser a que tome a decisións do club, mentras a día de hoxe a decisións do club toman os socios. Eso xa é moi importante a día de hoxe. A día de hoxe, claro, por exemplo, a partir de que convertades o club en sociedade anónima, vai haber unha xunta xeral de accionistas e a decisión vai se tomar por a maioría de accións. É dicir, cando tendes, por exemplo, se tendes moitos socios que teñen un capital minoritario que xuntanse, pois farán moito tipo de decisións, pero senón, imaginadevos que mañá deciden, vou dicir unha animalada, pero que eso tiñano que limitar nos estatutos, que vayan na conversión. Por exemplo, imaginadevos que queren vender a plaza de Primeira Red, que a decisión vai ser o Consello de Administración. O sea, General de Accionistas. Un máis 100%, olvidemos que nin vos nin evidentemente. Claro. Imaginadevos que os pequenos accionistas teñen un 10% e deciden mañá vender a plaza de Primeira Red, pois evidentemente a Xunta Xeral de Accionistas vai tomar esa decisión. Que pasa? Se queredes, se o club quere fortalecerse, ter un músculo económico, é evidente que o único paso é a Sociedade Anónima Deportiva, evidente. Se tes que ter un músculo grande, se por exemplo mañá o club quere luchar para ascender a segunda división, é evidente que pode facer ampliación de capital e aí ten un músculo moi grande. Para que vos fagades unha idea, o Arenteiro a día de hoxe é un club deportivo e se convirte en sociedade anónima vai ser unha empresa. Como tendes o exemplo en Ourense. En Ourense tendes dúas sociedades anónimas deportivas. O Ourense Club de Fútbol, SAD, e o Club Ourense Baloncesto. É dicir, aí, cando queiren facer ampliacións de capital, para que entre capital externo, é evidente, cando o Club de Baloncesto, cando quixo entrar o Grupo Hereda, pois aí foi como fixeron unha ampliación de capital e a parte das accións. E o Ourense Club de Fútbol, pois tamén, se quere capital externo, pois a parte aí faino con ampliacións de capital e venta de accións particulares. Despois, ao final, pasas de ter un carné de socio a ter unha acción. Eres accionista como se pode ser accionista do Banco Santander ou, bueno, son un símil moi burdo, pero para que a xente o entenda, é dicir, pasa de gestionar un club deportivo a gestionar unha empresa. Eso xa, a nivel jurídico, non ten nada que ver a legislación de sociedades anónimas ca legislación de clubs deportivos, que é a lei de asociación, non ten nada que ver. Claro. Non sei se queres ademais, a gran suerte que ten Club Deportivo Arenteiro é que non ten patrimonio. O Club Deportivo Arenteiro non ten patrimonio. O único patrimonio que ten neste caso son os contratos dos xogadores. Nada máis. Que é a diferencia con respecto a unha sociedade anónima deportiva como Celta de Vigo, que ten unha cidade deportiva en propiedade, ten patrimonios de inmuebles en propiedade, ten algún piso ao seu nombre, etcétera, etcétera, con lo cual é totalmente diferente. Sí, vamos, un pouco que lle pasou a CDO. E despois outro tema importante. Un pouco que lle pasou o CDO de... Sí, dime, disculpa. No, é que como vai con un pouco de retraso, mellor. Sí,
Sí, o Clube que vai Deportivo por Ourense, Emilio, que para min foi unha pérdida moi grande para a provincia. O Clube Deportivo Ourense foi unha pérdida moi grande para a provincia, evidentemente. Claro. Pero que pasos podería seguir o socio a hora de valorar esa posible conversión? Pois un exemplo que poñías tú antes, non? Fijarnos neses estatutos, pois que non se poida levar o club a outra cidade. Que non sei se Eso é un exemplo moi burdo, Darío. claro, Entende que sí. nos estatutos, cando faz a escritura de conversión, tes que limitar moito o teu campo de acción. É fundamental que os estatutos que se levan a unha notaría e que sexa a escritura de transformación que limiten moitos condicións e pactos lícitos, porque eso é fundamental para intentar ver o funcionamento futuro do club, sinceramente. Eu teño unha experiencia moi negativa. Eu fui un accionista de Club Deportivo Ourense e ao final pois pasou o que pasou. É dicir, un montón de deuda, os accionistas non fixeron ampliacións de capital e ao final foi unha bola de neve que diu lugar á desaparición do clube. Eu teño medo que isto pase no Club Deportivo Arenteiro. Espero que non, sinceramente. Espero que teña músculo financiero para poder soportar estes o que está claro é que se queremos fútbol profesional, que eu para mí primeira profesional, o único paso é a zona deportiva. Claro. Non sei se tú... Cual Non sei, temos aí un pequeno problemiña outra vez co audio, César. A ver Sí, que agora. ahora nin o escoitaba ao final. Sí. Sí, non me escoitas. Agora mellor. Hola. Ahora parece que mellor, Hola? sí. Ahora parece que sí. Un pouco que che iba a decir, iba un pouco polo que acabas de decir ahora ao final, non? Que ibache facer a pregunta directamente de si é a única opción viable para manter un equipo nestas categorías e sobre todo un equipo no que contemos que ten unha masa social moi inferior, non? A que pode haber noutros grandes desta categoría. Entonces, bueno, tú, como é dicir, xa te presentamos ao principio, como socio de Club Deportivo Arenteiro que eres dende fai tempo, e como abogado que eres agora, tú ves viable este modelo en Club Deportivo Arenteiro a un medio longo plazo? Moi boa pregunta, Emilio. Se queres, sí, se non... Aquí sodes libres que meñes vides de responder ou non. Evidentemente, Emilio, a resposta teño a clara. Se non funcionou en Club Deportivo Ourense, eu vexo que non creo que vaya a funcionar en Club Deportivo Arenteiro. Ojalá que me confunda, Quérome confundir con esta resposta. Quérome confundir porque o sentiría no alma, pero é complexo soportar unha sociedade anónima deportiva cun presuposto que supere 2,5 millóns de euros todos os anos. Sí, salvo que aquí se empece a traer fondos estranxeiros para traer xogadores a prueba e que eso funcione, que algún xogador che dé o salto e que hai ganes traspasos, etcétera. Claro. Entenden que os ingresos dun club como o Club Deportivo Arenteiro contanse nun folio. Patrocinios, socios, merchandising un pouco e pouco máis, Emilio. Tes que cubrir 2,5 millóns de euros de presuposto, con lo cual eu non sei os patrocinios e non sei como... Primeiro, non sei como vamos a cubrir o capital social, que eso é a miña dúbida, porque cubrir 800 ou 9.000 euros, sé que o capital social vai ser moi complexo. Claro. E a partir de aí, o fundamental para que unha sociedade anónima funcione é que o músculo financiero sea moi importante. Se o músculo financiero é moi importante e os accionistas aportan cartos e as institucións podemos ser a referencia do club a nivel provincial, pero eso temos que ir todos da mão, porque paso moi arriscado, moi arriscado. Xa, totalmente. Totalmente que sí. Eu o que che quería tamén preguntar un pouco era por ese tema de patrocinios e de publicidade. Como sería agora que eres unha sociedade anónima deportiva? Porque non sería do mesmo xeito a forma de ingresar esos tanto patrocinios como o mellor
esas subvencións ou axudas públicas, non? Evidentemente funciona de outra maneira, pero máis ou menos no pliego de condicións pedirán máis ou menos o mismo, que estes ao corriente da Seguridade Social, que estes ao corriente de Facenda, e sobre todo que seas un club que teña unha saneada as súas contas. E despois hai que diferenciar as aportacións as accións, as aportacións ao capital social dos patrocinios. É importante diferenciar eso. Con lo cual, non se pode mezclar allos con cebolas, é dicir, se hai un patrocinio, é dicir, se Emilio e eu temos unha empresa facemos un patrocinio ao Club Deportivo Arenteiro, é diferente que nós, como empresa, como persona xurídica, compremos un paquete de accións, imagínate que toleamos e compramos 1000 accións. É dicir, é totalmente diferente. Por unha parte, o capital social a cubrir ou as accións, e por outra, o tema de patrocinios. Despois, ten en conta que despois tes que auditar as contas cada ano. Tes que as contas todas teñen que ir ao Consello Superior de Deportes e, sobre todo, os registros pertinentes, é dicir, os registros mercantiles pertinentes cas contas auditadas, que hoxe en día como club deportivo, sí, tamén exixen, pero é un pouco máis cómodo a hora de presentar ese tipo de contas. E despois... Con lo cual é evidente que despois todos os contratos dos futbolistas, os gastos, todo, despois ten que ir auditado todo gastos e ingresos todos para o registro mercantil. Sí, evidentemente. É como unha empresa, que claro, é como unha igual, empresa. A partir de... O mismo, está claro. Nada, ibache preguntar, enlazando isto, un pouco co punto 3, que supoño que o leíches, no que fala dunha autorización para recibir de terceiros cantidades monetarias como aportacións durante a actual tempada, non? Cunha devolución en forma de accións da futura SAD da cantidade que proceda, según o valor que determinase do que, bueno, o que falabas, non? No proxecto de conversión en SAD. Esta cantidade xa podería ser o millor previamente, porque entendo que, bueno, aquí estamos falando de cantidades o millor para tapar eses posibles agujeros que poidan haber, non? Ou eses ocos, millor dito, e o mellor esa aportación previa antes de convertirse en SAD podería ser por encima do valor dese 25% antes nomeado, non? Podría, porque non? Insistir, teño que pedir autorización ao CSD. Vale, É dicir, claro. non pode ser que as aportacións sean tan altas como que superen o 25%, porque senón, na futura conversión, tes que pedir autorización e tes que cumprir uns requisitos para que poidas ter máis do 25% da futura sociedade anónima deportiva. Claro, Con lo cual, nese terceiro punto, hai que, claro. o que dicíades vos, diferenciar entre patrocinios e futuras aportacións. É dicir, se eles fan unha cantidade, pero que diste, imagínate que ahora dan 400.000 euros, o capital social son 800.000. Exactamente. Evidentemente, eso despois na futura conversión hai que pedir autorización ao CCD para Claro. Cantidades non, iso é importantísimo. Claro, sí. Claro, é que aquí é unha cuestión que básico, o sea, aquí é unha cuestión que supoño, entendo que este paso da Sociedade Anónima Deportiva quere se dar polo xeito de que hai pois determinados patrocinios ou xente que quere invertir no club ou que está invertindo no club, evidentemente queren levar pois, un control deses gastos, non soltar o diñeiro e non ter poder de decisión nesas inversións. Entón, eu, como dicía antes, dito este medio e largo plazo, entendemos que a día de hoxe existe esa xente porque se está alcanzando eses presupostos, incluso están superando bastante esos presupostos, ese capital social mínimo que habería que ter, pero que pasaría o día de mañá se esa xente pois, xa non lle interesa invertir ou que sexa, que pasaría o día de mañá se, por exemplo, o club de Arcende, imagínate que descendese de división con ese capital, que non se alcanzase esas inversións. Poñámonos no peor, non? Pois tendes o exemplo na Coruña. Darío. Tendes o exemplo na Coruña. Claro, é que hoxe en día o que ten o internet é que podes informarte de todos os balances contables, de todos os clubes e de todo. E tendes o exemplo na Coruña. Na Coruña presupuestábase sempre cos ingresos da Champions
o club empezou a deixar de Champions, caeron eses ingresos, non se cubría con aportación de ampliación de capital social, non se foi cubrindo, a bola de neve foi grande e o clube estuvo a borde da desaparición. Sí, sí. Que pasou? Co máximo acredo do clube, dixo, mira, a min debedesme X, polo cual eu fagome cargo do clube. Eso é que as sociedades anónimas, volvo a insistir, tens que ter un músculo financiero moi grande para poder soportalo. O problema que ten o mundo do fútbol depende da que a pelotiña entre ou non entre. Claro. Porque non é o mismo a viabilidade dun clube en primeira ref que a viabilidade dun clube en terceira división. Porque os ingresos serían que estamos falando do día da noite. Con lo cual é importante. Vou dar outro detalle bastante importante. O clube da provincia de Ourense que ascenda a segunda división ten uns cargos do CVC bastante importantes para fichaxes e para instalacións. Con lo cual, se o Clube Deportivo Arenteiro se convirte en sociedade anónima e ten a suerte de ascender, o campo casi nos saldría co tema do diñeiro do CVC, que sería a devolver a 30 anos, casi o campo podría ser incluso propiedade do clube, pero estou facendo ciencia ficción. Isto que estou falando é ciencia ficción. Porque hai uns cartos destinados do CVC para un equipo que ascenda da provincia de Ourense. E creo que se falaba de uns 6 ou 7 millóns de euros. A fondo perdido, cos dereitos de televisión, etcétera, de 30 anos. Con lo cual, tú imaginadevos que mañá entra esa cantidade de diñeiro no clube, o que se podría facer. Porque moito dese diñeiro do CVC ten que ir destinado a instalacións. Con lo cual, moitos dos clubes, por exemplo, Celta fixo Fouteza, moitos clubes fixeron unhas cidades deportivas impresionantes debido ao diñeiro famoso do CVC. Do CVC. Claro. Igual se cadra é unha das intencións que se está eso che iba a preguntar, non? Se non igual se cadra teñen ese dato tamén en conta esta xente que quere pois entrar neste clube, non? E quizáis saben dese dato para poder facer algo un poquinho máis grande, como se ve no seguinte punto, non? Que tamén falan do tema do novo Espiñedo, eu chamolle así, por así decirlo, non? Entre comillas, ou novo Uceira, ou como lle queirades chamar, o nome que teña, e incluso unha posible ampliación de Espiñedo, non? Ampliación de Espiñedo tendes un pequeniño problema. Os montes que están por o lateral mirando de frente os que montes mirando de frente de tribuna, según as ordenanzas municipais, non teñen a licencia para poder habitualos. Hai que cambiar o plan de ordenación para poder habitualos a unhas instalacións deportivas. Cual terían que xuntarse os membros, facer un cambio de ordenación e destinar ese terreo como posible instalación deportiva. Por eso foi o problema da famosa supletoria, da famosa grada auxiliar, que debido a unha denuncia pois foi imposible poder dispoñer dela, que a nivel económico éranos un bastión para o club bastante importante, pero non se pudo conquerir. Evidentemente, tendes que ter outro dato importante, que co campo é propiedade do ayuntamento. Despois, cando terá que ter un contrato de cesión a moitos anos para que poida ser utilizado, neste caso, por Club Deportivo Ourense, como ten o Paco Paz neste caso co Club Ourense Baloncesto, ou como ten o Couto cos clubes da provincia, porque o Couto pertenece á Xunta, non é municipal. Sí, é da Xunta. Xunta. Sí, totalmente. Con lo cual teñen un convenio de utilización e de usuarios a nivel de Ourense Club de Fútbol e da UD. Con lo cual, en este caso, se fai unha ampliación, é que hai que saber se a obra vai ser feita titularidade do ayuntamento ou se a famosa Sociedade Anónima Deportiva vai construir o estadio, e que iso tamén é importante sabelo para diferencialo. Eu entendo que serán as administracións, é dicir, non ten músculo financiero o Club Deportivo Arenteiro para unha cidade deportiva. Salvo que ascenda a segunda, claro está. Claro, se ascenda a segunda podería tamén tirar dese fondo do CVC, non? Por así decirlo. E o CVC que os dereitos de televisión, Emilio, son la leche, casi che cubren o presupuesto. É dicir, o Celta de Vigo, por poñerche un exemplo, cúbrelle o 65% do presuposto, imaginadevos, Pero entendo que, entendo que son a leite para os equipos máis humildes, non? Do fútbol profesional, non? Quizáis, pois, para os equipos máis grandes, pois, é palla, por así decirlo, non?
Sí, evidentemente o Real Madrid está cobrando 150 millóns de euros de dereitos televisivos na Liga de Fútbol Profesional e o Madrid ten un presuposto aprobou este ano de 1042. Aprobou nesta asamblea un presuposto de 1042 millóns de euros, con lo cual é casi o 10% do orzamento. Claro. Pero eu, para min, o exemplo a seguir que ten que tomar Arenteiro é o Eibar. Eu estudiei a forma de traballar do Eibar, mirei os orzamentos, mirei como traballan a base. E para mí, o Arenteiro ten que coller a liña de traballo de Eibar. Se colle a liña de traballo de Eibar, como se traballou, como nunca se pagaba un céntimo dos gastos, etc. En primeira división tuveron equipos cunha plantilla xusta, nunca gastaron máis do que tiña. O Arenteiro pode soñar incluso con a fútbol profesional. Esa liña. Ora, se siguen a liña de Deportivo da Coruña ou se liguen a liña de moitos equipos que despois tuveron que acollerse a administración concursal co tema das quitas cos acreedores, pois aí sí que o club ten un recorrido máis culto, evidentemente. Eu teño un par de preguntas que nos está facendo chegar a xente. Unha así rápida, a primeira, que maioría necesaria tería que suceder seguramente nesta asamblea extraordinaria para que se aprobe a conversión ou o inicio dos trámites? Unha maioría simple. Habría que ver os estatutos do clube, pero eu entendo que a maioría dos socios asistentes nese momento á asamblea, é dicir, Claro. Eu non vin os estatutos do Club Deportivo Arenteiro, pero por deducción entendo que sería a maioría dos asistentes na primeira convocatoria. Aí perdimos. Perdímolo. Xa está, é que estaba aí a cousa que se cortaba un pouquiño e tal, non? A ver se temos unha sorte últimamente cos convidados que é de luxo, estamos en racha, pero vamos. Espectacular. Nada, César, Bueno, que ahora, estamos ahora parece que volveu. Sí, no, ahora sí. Sí, no, aí estás. Sí. Perfecto. Quero decir que habría que revisar os estatutos do clube, pero entendo que en segunda convocatoria, se tes o quórum suficiente, pois que a maioría é suficiente para a aprobación da reconversión. Entendo que todos os socios xa irán á asamblea convencidos de que se queren ver o club nestas categorías non queda outro camiño, eso está claro. Claro. Porque que non dá o Carballiño, que vamos a ver, hoxe en día para cubrir un presuposto en primeira red, digo vos as partidas presupuestarias que hai. Subvencións, o tema da televisión e o tema dos socios. E as partidas presupuestarias que tes. E hoxe en día, e despois os patrocinadores. E hoxe en día, Carballiño, co presuposto que ten o Arenteiro, non dá cuberto máis. Coas partidas presupuestarias que vos dixen, non dá cuberto máis d'1 millón de euros. E eu penso que con 1 millón de euros non se dá competido en primeira red. No, xa che digo que non. No. De feito, o ano pasado Os soldos que teñen os xogadores. Claro, o ano pasado o Arenteiro acabou cifrando 1.950.000 euros. Logo, pois, e este ano agárdase que sexa un pouco máis. Bueno, un pouco bastante, penso eu. Ahora creo que... A ver, espera. Evidentemente non van... Perdemos aí un pouquiño, Sí. César. Non sei. Tes activado o micro dos cascos? Hola? Ahora parece que sí. Sí. Hola? Sí, ahora semella que sí. No, que quero decir que claro, que non se dá coberto o presupuesto e que moitos patrocinadores se fan aportacións, é evidente que o fan a cambio de algo. Por eso están dicindo que a partir de ahora as aportacións serán a cambio de accións na futura Sociedade Anónima Deportiva. Claro, exactamente. Aquí tamén nos fixeron unha pregunta bastante interesante. Eu, a verdad que estou un pouco desconectado desto, pero coméntanos por aquí que se abren a porta a préstamos particulares previos á conversión, como se está facendo hasta ahora, por que non se pon encima da mesa a emisión de bonos deportivos como clube? Comentan aquí que o bono deportivo... Moi boa pregunta. Sí, que bueno, fixo o Barça, finalmente... Sí, no, eu non vi ningún club co teño. Creo que algún directivo nalgúna cadena nacional propuxo,
pero a día de hoxe na práctica non hai o clube. Emilio, estás dormindo. Claro, Como Claro. nos xa, pode tal as pues ou menos xa xuntar 1 millón de euros é un milagro, pero é que Emilio di 2 millóns de euros. Eso é imposible. É sí, imposible. 2 millóns de euros foi Con lo o... cual é un milagro económico e a única tal é que esa xente é que eu non sei como xuntaron, desconozco, pero tuvo que ser un milagro financiero, a verdade, porque Non o é sei, moi complexo non o xuntar esas sei. cantidades. Non, Creo que non o non sei. sei Estima... as partidas que daba a televisión, non sei a Dime, disculpa. A televisión deu moi pouco Ah. ano pasado, que non me quero falar de memoria, pero creo que foran 100 e pico mil euros, se non recordo Sí, mal. por aí. Penso que por aí foran 100 e pico mil. E a federación? Tamén a federación 100 e pico mil. No, a federación penso que algo máis, pero non moito máis, Ahora é que ahora de memoria non o sei. Tería que buscar teño asamblea nun audio por aí e tería que escoitala, pero ahora de memoria non me lembro. Sei que o presuposto total había sido eso, 1.950.000 euros. Pois para min é un milagro. Sinceramente é un milagro, porque xuntar eses cartos no Clube Deportivo Arenteiro para min é un milagro. Eles habían presupuestado, merda, foise outra vez. A min foiseme polo menos, non o escoito. Ti está aí, Darío? No, marchou. Vale. Estamos Quero comentar que eles presupuestaran 1,5 millón, pode ser. Sí, eso que lle iba a decir. Eso, 1,5 millón. Sí. A ver se aparece por aí. A ver, agora César, estamos tendo aí... Sí, escoitámoste. Sí, escoitámoste. No, decíache que a principio de tempada o Club Deportivo Arenteiro había presupuestado 1,5 millón e a final de tempada que fixeron unha asamblea xusto antes de acabar a tempada, pois comentaban de que iban pechar en torno a 1.950.000 euros, que foise case medio millón por encima máis do presupuesto inicial. Bueno, que ao final non se diron as contas, non? Eso foi na asamblea nas eleccións, na asamblea extraordinaria para a elección da nova directiva, bueno, foi en renovación, maio. Dixeron así un pouco de palabra, pero non se diron as contas. De momento ainda non houve esa asamblea que as contas. Eu non... Escoítalo, Benito. Sí, eu escoito, te Darío, non sei se te escoita. No. Non escoitas. No. Pero... Salgo eu, quizáis. No, pero sí, continuade. Facémolo ali na calle principal, nun dos bares e fora. Por exemplo. Non se lle está escoitando, Vale, mira, César, podes salir outra vez un momentiño e volver a entrar? E así xa... Non sei, tanto problema, hai que mirar que pasa con estas cousas. Esa conexión. Bueno, pois, sí, eu sí que estaba vendo, o que pasa é que non escoitaba o audio. Eu agora nin o escoito nin o vexo. Creo que non estaba, a min, bueno, pero creo que non estaba salindo pola señal do directo. Bueno, ahora cando volva, pois xa o despedimos. Tampouco llevamos a ter moito máis tempo. Creo que quedou bastante todo ben explicado a maior parte das cousas. Sí, das dudas que puidera existir, pero bueno. Para falar hasta as 3 da mañá, se nos poña. Sí. Vou ver se me puxo en contacto comigo. Nada, a verdade que nos están facendo chegar preguntas bastante interesantes, non? Creo que... Sí, non? Creo que estivo interesante a cousa. Sí, a xente ten ganas de saber... Porque é normal, non? A xente, a gran maioría, terá descoñecemento, eu mismo, sobre... Non, eu a verdade que tampouco sou un experto nesto, eu, pois, por un pouco pelos outros equipos de fútbol, pero bueno, a ver, agora, a ver, estás aí cargando, non sei...
A ti apareceche. Estáme cargando, estaba lendo o que me están facendo chegar aquí os tertulianos máis Hola, César. radicais do bar da cantina. A ver, fala aí, a ver se te escoitamos. Ahora non te escoitamos. Véseche, pero non te escoitamos. No. Igual estás muteado. Igual estás muteado nunha destas. Problemas do directo, xa vedes, rapaces. Non se che Non te escoita, César. escoitamos, non te escoitamos. A ver, que intenta enchufar os cascos outra vez. Senón xa te vamos despedir, que tampouco te queremos ter aquí. Vamos a... Non te escoitamos, non te escoitamos. E que ademais é unha impotencia que non te están escoitando e ti tratas de calar, o sea, de falar e de comentar e non... Non, César, non te escoitamos. Non te escoitamos absolutamente nada. Non sei, ao millor, mira no programa se estás muteado ou aí abaixo na rodiña dos axustes, bueno, a ver se volve. E nada. Bueno, ti Tens que que vas rotar, disculpar. Milito, veña, móllate. Eu, si, voucho dicir a ti. Voucho dicir a ti. Eu non sei o que vou facer na miña vida, así que, como se Non sei suele se dicir, sería posible retransmitir en directo a asamblea, non sei se... Posible me refiero a nivel de permiso. se Florentino Pérez fai na Real Madrid Televisión, porque non a vamos poder facer nós no Club Deportivo Arenteiro, Pero co bar Florentino da cantina. Pérez non ten un Pero club vamos a ver. deportivo, ten un... Pero aquí somos cómplices tamén, o que Eso crees? tamén. Eso tamén é certo, temos o amao Entón aí. non hai problema. Pero bueno, vai ser moito cacho e non sei eu si o móvil reventará grabando todo eso. Xa, bueno, sí, non sei, habría que mirar, Ou facer Sobre, highlights, porque sobre todo para a xente que non poida asistir, recordamos o... ahora, a ver, espera, Darío, ahora sí Agora parece que que sí. sí. Agora Te parece que sí que escuchamos. se escoita. Ahora escoitamos. Sí, totalmente. Vai ser millor, vai ser millor. Bueno, pois nada, eso, o que estábamos falando, que a verdade que nos lo explicaches bastante ben, e bueno, pois, se a xente vai tendo máis dúbidas, xa chas iremos trasladando tamén, un pouco por saber. Queríache preguntar, antes de que, non sei se Darío ten algo máis para preguntarche, queríache preguntar un pouco, antes de que te marches, xa para non tampouco saturarche cas preguntas da SAD, como ves este Club Deportivo Arenteiro? Porque nós sabemos que, aparte de ser abogado e demais, pois gustache o fútbol, evidentemente. Entonces, como ves a este equipo, como ves esta racha meteórica que leva nestes últimos anos? Seino. E como ves esta tempada o equipo? Velo con opcións de ascender? Ujú, sí. Creo que non se lle está escoitando. No, sí que se está contando. No.
Claro. Bueno, pois Creo nada, como ti que ben dis, creo que a xente esta última parte da entrevista creo que non a está escoitando. A mí tampouco me sale bueno, aquí o sonido. E nós sí que o escoitamos, foi unha pena que o análisis a nivel deportivo estuvo bastante ben, bueno, pero bueno, nada, unha pena. Pero nada, moitas gracias, César, por estar por aquí. Cando queiras, xa sabes que a tua casa e podes pasarte por aquí a botar un conto con nós e falar un pouco do Arenteiro. sí, Regular, regular, con lo cual é regulinchi. evidente. Ujú, tal cual. Sí, Pois nada, pois pois pola miña parte moitas gracias, César, o que supoño o que che dixo o Darío, de que estás convidado cando queiras, e agardo que nos vexamos por aí e seguimos falando do que máis nos gusta, que é o Club Deportivo Arenteiro. exactamente. Veña, Vale, gracias. veña, un Exactamente. saúdo, Gracias, e o César. Un Parenteiro. saúdo. Gracias. Pois, despois desta interesante charla, non? Daría pa acabar a altas horas da mañá, perdoade a todo o mundo polos problemas técnicos, seguramente se corte a última parte da entrevista porque creo que nós sí que o estábamos escoitando, pero creo que non escoitabades a César, que a verdade que fixo un análisis bastante interesante a nivel futbolístico do Alenteiro, foi unha pena, non? Que a xente non podera escoitar esa parte. Pero nada, falemos de fútbol, falemos deste próximo partido, este fin de semana, visita a terras norteñas, visitamos a Morevieta, colista de categoría, aínda que sexa un recién descendido de segunda división, pois xa vemos, non, onde te coloca a primeira red, e nada, tampouco nos podemos despistar, que xa sabemos que a nós os equipos da zona baixa da clasificación non sempre se nos dan especialmente ben. Así que, nada, non sei se queres falar un pouquiño do Amorebieta, Milito.
Sí, podemos falar un pouquiño desta Morevieta, que recordemos que na ida chegaran aquí co cambio de adestrador, non? Con Nacho González, que siga aí o mando do club vasco. E, bueno, a verdade é que os números en Nacho eran bastante malos, por así decirlo, non? Creo que levaban 7 puntos en 11 xornadas, se non me equivoco. E, bueno, a verdade é que algo mellorou, sobre todo en canto a imaxe, o equipo, sobre todo, pois, mira, chegou aquel día a Espiñedo, sacou un empate, un valioso empate, pero sí que é certo que pasan, que podes pinchar a clasificación xa de paso, mentre vou comentando isto, pasan as xornadas e, bueno, conqueriron en 10 xornadas, pois 10 puntos, non? Un puntiño cada xornada que está un pouco millor, pero que non que con ese ritmo, pois non lle daría para salvarse, non? Seguramente, ou sen o seguramente, evidentemente. Entonces, bueno, é un equipo que, bueno, eu a verdade que non sei como catalogalo. Ten bons xogadores, como xa dixemos na primeira volta, a min encántame Carbonero, o lateral dereito do equipo vasco, e a verdade que é un xogador que creo que aínda que se acaba descendendo a Morevieta, que vai ter recorrido na categoría e o millor incluso para máis alto, pero apenas se modificou de momento a plantilla. Sí que é certo que chegaron 2 xogadores novos, pero se ves os perfiles dos xogadores, que son Aimar Vicandi e Eric Pérez, teño por aquí anotados dous, son perfiles de xogadores de equipos, pois un do Eibar e outro do Atleti de Bilbao, que están cedidos ou estaban cedidos nesta primeira volta a equipos diferentes, como eran o Baracaldo no caso de Vicandi e como era o Alcorcón no caso de Eric, pois que cortaron a cesión neste mercado de inverno e firman agora polo Amorebieta. Con isto quero decir que non é que o Amorebieta, que supuestamente co cambio de categoría, disculpademe que me entrou aí a tos. Co cambio de categoría, pois de segunda a primeira ré, podería pois ter ese seguriño, non, de cartos, e o mellor invertir neste mercado de inverno. Non parece que vai a facer unha inversión moi grande, non, para reforzar o equipo. De momento, os dous chegados son dous cedidos, dous xogadores novos, eso sí, un deles, pois xa lle digo, fai 2 xornadas o empate a Morevieta na casa, cun gol de Vicandi para firmar o 2-2, pero un equipo que a min xenérame certas dúbidas, non? Creo que na casa sí que son un poquinho máis fortes, sobre todo por ese campo que bueno, é o típico campo do norte, non? Que está en mal estado, non? Moita chuvia, moito barro, quizáis se lle poida adaptar millor o estilo de xogo que está manexando últimamente Nacho González, que máis, pois, onte, por exemplo, sí que fan un bo partido en Tarragona, na casa do Nasti, que saca un valioso punto de moito mérito, sendo un rival forte e aguerrido, pero, bueno, un equipo que penso que carece de moitos recursos ofensivos. Ten xogadores de calidad, como pode ser o Íñigo Muñoz, que o ano pasado estaba no Irún, ou o mismo Hervías, non? Un xogador xa veterano e rodado nas categorías profesionais do fútbol español, pero que, bueno, que creo que lles falta ese pelín arriba para poder gañar partidos, pero que o próximo fin de semana no seu campo non nos van poñer as cousas nada doadas. Creo que eles xoganse pois moito da permanencia pasando pola súa casa, non, por sacar os partidos adiante, e que Club Deportivo Alenteiro pois vai ter que rendir o máis do 100% se quere traer esos 3 puntos do País Vasco, Darío. Sí, partido complicado porque estes equipos suelen gañar bastante, non? Creo que sempre fan partidos moi duros e que nos que tens que estar concentrado os 90 minutos para conseguir puntuar, non? A clasificación é que é, pero a Morevieta tamén ven de onde ven, tal e como está a categoría, aquí non podes dar a nadie por morto, non? Mira o Ourense como estaba, lembro-me cando visitamos ali no Couto, era un equipo prácticamente desahuciado, o sea, un equipo no que xa estabas quitando unha plaza de descenso, que xa tiña seu nombre. E aí o tes, o sea, no grupo ese no trenecillo ese de puntos de 23, 23, 24, 25, 26, bueno, pois estamos dicindo que gana un partido e colócase 12º, prácticamente, non? Pois
Pois creo que o Amorebieta, ben é certo que está aínda 6 puntos máis abaixo, creo que sí que lle moito vai ter que sumar para lograr salvar a categoría, pero non se pode dar a nadie por morto, e menos a un equipo como o Amorebieta. Non, por morto non se lle pode dar a ninguén polo momento, pero bueno, sí que xa é unha tarefa moi complexa porque a igualdade da categoría, non? No que falas, que falamos dende Ourense Club de Fútbol, non? Ata Andorra, que simplemente hai 5 puntos de diferencia, hai moitos equipos, non? É moi complexo que ao final lle poidas remontar a maioría deles, non? Ou a un número importante deles. Entonces, bueno, tens que facer unha segunda volta xa non che falo de playoff, case De che líder. falo de líder, case, non? Por así decilo, vexo moi complexo. Máis que nada porque tampouco vexo que estén facendo grandes esforzos neste mercado de inverno, que aínda quedan 7 días, que aínda todo pode pasar, pero que, bueno, que é complexo, vexo yo complexo a largo plazo. No partido deste fin de semana, pois, veremos a ver. Contan ca baixa de Noalcoto, que é un dos seus centrais, por acumulación de tarxetas. Sí que é certo que foi unha mágoa, porque outro día estaba falando aí cun gran seguidor do Bar La Cantina, un gran membro do mítico grupo de WhatsApp, que estábamos vendo os dous do Nástica Morevieta, e falábamos de que bueno, que tiñan varios xogadores con tarxetas, e a verdade que ao final pois solo Noalcoto viu esa quinta amarela. Por parte do Arenteiro, pois como non xogamos este fin de semana, temos que decir que Javi Moreno cumplirá a sanción este fin de semana alá en terras vizcaínas, e que Diego seguirá sendo baixa, porque pois tiña para 3 semanas, non? Aínda que a boa nova é que o non haber partido, pois non perde, vaise perder un partido menos do agarlado, e veremos a ver. Temos que falar tamén dun tema que se diu durante a semana, pero bueno, podémoslo falar en Novas, non sei como ves o tema de Diego Gómez, non sei... Casi nada. Non sei como ves, que creo que é outra baixa fundamental para o Club Deportivo Arenteiro. Outro día, pois, xa vichendes todos a mitad de semana o comunicado, non, desa repatriación, por así decila, de Diego Gómez para a Coruña, xogador que debuta este fin de semana, ou redebuta, mellor dito, debuta no fútbol profesional este fin de semana co Deportivo, unha baixa moi sensible para o Club Deportivo Arenteiro. Non sei se queres entrar na valoración de Diego Gómez fixo ben, bueno, non sei hasta que punto tería voz e voto o rapaz para voltar a Coruña, pero non sei como ves, sendo da piñita que Diego deixe ahora mesmo o Arenteiro e volva pa Coruña. Bueno, interesante, no? Ese movimento interesante. Evidentemente, para o Arenteiro é unha putada porque lle quita, pois, se non é a peza clave, unha das pezas claves, evidentemente, da primeira volta que se fixo, é que é moi complicado topar un xogador desas características, porque se cada se tuveras outra baixa tamén dos pilares fundamentales, pero noutra posición, outro tipo de xogador, non vou dicir nombres, bueno, sí, podrías topar sustituto, un recambio, no? Pero o perfil de Diego é complicado topalo, sobre todo no mercado de inverno, no? Pero en general ese tipo de xogador que che crea eses desequilibrios pola banda, tanto por dentro como por fora en cada partido, non sei canto número de xogadas pudo facer, pero ese xogador que che rompe un pouco o esquema táctico o equipo rival é moi complicado topalo e evidentemente no mercado invernal moito máis, non? Creo que o Arenteiro topara un xogador con moitísimo potencial que se sabía, pero que viña de lesión e que estaba facendo unha campaña para min de notable. Ben, é certo que lle faltou esa chispa de cara ao gol, non esa determinación na última toma de decisións, pero para mí estaba facendo unha campaña de notable e por parte do Deportivo, pois pareceme unha boa fichaxe. Ben, é certo que creo que hasta o dixen aquí, non me lembro se o dixen aquí ou fora de micros, que a principio de mercado, pois sí que era algo que eu decía que pois igual non era o que necesitaba o Depor, pero bueno, sí que pensando máis detidamente, pois por unha parte, se tiña que buscar un recambio de Mella e de Jeremai nesas bandas, pois
moi complicado está fichar ahora un bo xogador e que che veña para ser suplente, non. Pois un xogador como Diego, pois creo que é unha oportunidade para el. Ben, o vimos o partido fin de semana, xa xogou, estreno no fútbol profesional, segunda división, e que nada, a ver que nos depara o Bigotes para sustituir esa baixa importantísima de Diego Gómez. Eu a verdade que, falando do tema de Diego Gómez, vou ser moi breve. A verdade que bueno, eu xa quito da ecuación o rapaz, porque, bueno, o rapaz é do Deportivo e seguramente pois voltou moi ilusionado para Coruña, como ben se veu nas fotos e demais, pero falando en términos deportivos, a verdade é que vexo un movimento, pois, é que non sei como calificalo. É un movimento que a 20 e pico de xaneiro sona un pouco a parche. Con isto non estou dicindo que Diego Gómez sexa un parche, porque me parece un xogador descomunal, que ten moito que dar e que vai moito que dar, senón o digo máis ben dende o punto de vista da organización e da planificación deportivista. Creo que Vinte un pouco reacio o director deportivo é que, do... bueno, que penso que como a min estarán, bueno, ou peor, evidentemente, estarán os seareiros do Deportivo durante estes últimos tempos, e sei que é así, pola parte que me toca máis cercana dos piñistas que coñezo, pero creo que non sei, creo que a verdade é que non se entende moito o que está a pasar deportivamente nese equipo. Penso que o rapaz lle viría de luxo botar todo o ano aquí xogando máis de 3.000 minutos, sendo importante e crecendo e facendo, porque eu sei, estou seguro de que ainda iba a facer millores números nesta segunda volta que na primeira, pero bueno, decisión do clube, hai que aceptala, hai que respetala, pero non se comprende, a verdade, non se, eu polo menos non a entendo por ningún lado. Outro día xa se ve, non? Nun partido que o Deportivo vai perdendo durante a maior tempo del, no, sobre todo na segunda parte, metes a Diego no 90, non? Non sei que pretendes que che faga un xogador no tempo de desconto, un xogador recenbido, non sei, a verdade é que son cousas que eu non acabo de entender, pero bueno, que se algún día alguén máis pode explicar e eu estar dese lado, pois Sí, a ver, entenderei. eu creo que aquí hai dúas claves. Creo que ao principio da temporada, evidentemente, buscouse unha cesión porque viña dunha lesión larga e o salto ao fútbol profesional, evidentemente, era enorme, prácticamente non xogara co primeiro equipo. E a segunda clave creo que está no adestrador, non? A principio de temporada pois estaba aí Manoli Diáquez, co cal Diego non xogara prácticamente nada, e ahora mesmo está Óscar Gil Sanz, que xa é un entrenador que o coñece ben, e posiblemente o que máis o coñece é Óscar Gil Sanz, o que subiu de juvenil ao Fabril, e supoño que sería o propio Óscar Gil Sanz o que pediu a incorporación de Diego. Sí, Eu entendo de pero que esperaran un pouco hasta o 22, creo que foi o día que anunciaron, pois un pouco, a ver, é normal, estamos vendo que nadie move ficha, tantearían un pouquiño o mercado e dirían, esperamos un par de semanas se non topamos. Evidentemente, tú imagínate que fichas a Diego Gómez o día 1 de xaneiro e o día 10 pois tes un xogador de primeira división disponible para fichar, pois supoño que esperarían un par de semanas e senón, pois a acción de Diego Gómez. Eu creo que é unha grandísima oportunidade para el, cun entrenador que o coñece perfectamente e que lle vai dar a confianza e ojalá poida triunfar no fútbol profesional, porque non? sí, pero bueno, esa misma tema podémoslo falar de Kevin Sánchez, que durante a primeira parte da tempada, pois foi convocado en moitos partidos co Depor e xa ves os minutos que está tendo, non? Sí, pero bueno, eu creo que é a posición distinta porque eu creo que Diego Gómez vai ter bastante oportunidade porque xogadores como Jeremiah ou Mella que non che aguantan ese ritmo a partir do minuto 70, pois xa se ve que non aguantan ese ritmo. Precisamente Diego Gómez é un recambio bastante similar ao que buscan con Mella, por exemplo, neste caso pola banda dereita. Eu confío na pegada do bo de Diego Gómez no fútbol profesional.
Pois eu xa che digo, eu confío en el, en quen non confío en quen está ao seu mando, por así decirlo, non? Nin abaixo nin arriba. Entonces, a min é o que me vai chirriando, pero o gallá este equivocado, e o rapaz Diego xogue máis de 1000 minutos daqui no que resta de tempada que a rompa, porque o que eu desexo por estarlle, sobre todo, agradecido a todo o que digo aquí, haber elixido estar xunto a nós e o trato recibido pola súa parte, sobre todo, bueno, cando estivemos ali con el na cadena SER, a verdade que super amable, a verdade que un rapaz moi modesto e que merece un millón o que lle poida pasar no fútbol. Bueno, desviámonos un pouquiño do tema, polo tema de Diego Gómez, decir que non vai estar o domingo, evidentemente, non vai estar o que resta de tempada, pero bueno, supoño que hai, non sei quen xogará, bueno, xogará o que dixemos un pouco para este fin de semana, quizáis, non? Buscar ese Pascu por un lado e non polo outro, quizáis esa xa a solución, un pouco, quizáis, 11 que iba a salir outro día contra o Baracaldo, non? Sí, eu supoño que sí. O que pasa é que outro día non contábamos ca baixa de Diego Gómez, No, claro. No, pero... outro día sí que non iba a estar Diego Gómez. Bueno, claro, Claro, Diego sí, Gómez sí, sí, xa claro. non iba a xogar máis con Club Deportivo Sí, Arenteiro. sí, sí, sí. Sí. Bueno, veremos entonces. Sí, non sei, xa me perdín, agora quedeme en blanco. Quedeme Quedaches pensando en blanco. no do anuncio, porque cando anunciaron o de Diego Gómez? Creo que foi o xoves a mañá, me Claro, parece. pero me refiro, o lunes non sabíamos nada. No, Pensábamos que non iba a ser sabíamos, non sabíamos absolutamente nada. Claro, Nada, estaba falando nada. sobre a alineación que déramos o lunes, pois non tiñamos a conta esa baixa de Diego Gómez. Claro, no, luns na alineación dímolo no 11, evidentemente, claro que sí. Claro. Está claro. Pero bueno, Non. nada, A verdade é que eso non sei que variante pode coller aí. Tú quen pensas que vai salir eu penso que nesa zona xogará de ataque? Enol por un lado e Pascu polo outro, indiferentemente. Outro día falaba, non sei con quen era, e me dicía que o mellor, pois, Enol pa dereita, Pascu á esquerda, non sei se o mellor eso ou Pascu á dereita e Enol á esquerda, non sei moi ben o que fará Jardiel, pero penso que van ser os dous homes que ocupen as bandas o fin de semana. Aí a verdade que temos bastante carencia. Non sei se nós xa comunicamos o lunes pasado cesión de Marquitos ata final de temporada na S de Compostela. A Tamén. verdade que na zona esta de tres cuartos, bueno, temos a incorporación de Luis Fernández, pero dúas baixas aí en ambas as bandas, digámoslo así. Sí, tal Marquitos cual. e Diego Gómez. Ahora mismo non temos xogadores específicos de banda, por así decirlo. O sea, No. especialistas. Temos xogadores que poden xogar aí, véxase Enol, véxase Ferreiro, Pero non que sexan a súa posición natural. pero non que sexan a súa posición ou que sexan uns extremos puros, evidentemente. Entonces supoño que, bueno, outro día xa lle preguntábamos na rolda de prensa previa ao partido, que non o non partido, mellor dito, trasladamos a pregunta dende aquí de se esa marcha de Diego cambiaría tácticamente o un pouco Arenteiro. Bueno, el dixo que o equipo estaba preparado para esa perla e que bueno, iban a afrontar o partido como estaban afrontando ata agora todos os encontros, de buscar a victoria. E bueno, se había algunha cousa que modificar, xa era cuestión de falalo cos xogadores, pero que ele estaba moi tranquilo, non, por esa parte. Entonces, bueno, xa che digo, partido que vai ser complexo, e que, bueno, que vai o que decíamos antes, vai haber que sacar o 100%. Eu non sei como estará o día o fin de semana ali en Amorebieta, pero bueno, a pouco que se poña un pouco así feo con chuvia e vento, pois vai ser complexo. Vaime recordar un pouco o día de Sestao, non? Porque o campo, a verdade que aínda creo que incluso pode estar en peor condicións que o campo do Sestao River, por así decirlo. Pode ser. Así que, bueno, nada, eu o que falábamos, un pouco o debate da portería, que aínda non o puidemos averiguar este fin de semana, non haber partido, de se xogaría o porteiro novo, Adri ou o Manu. Bueno, con esa dúbida, máis o tema do central, que tamén falábamos, o non estar Javi Oviedo, quen podería xogar, se optábamos o mellor
por Iván, quizáis cunha semana máis de traballo poida entrar Borge, non? Nese central, ahora sí que sí, quizáis teña máis opcións de entrar Eu creo que vai nese entrar central. Borja, teño Sí, bastante quizáis claro. cunha semana máis de rodaxe de adestramento, pois poida que entre, os laterales serán os de sempre, non? Jordan e Llano. Sí. Penso que o medio centro non vai haber dúbidas de que será Martín Solar aínda que, bueno, vamos a un campo complexo, campo de barro, e o millor, pois, hasta a Jardiel se lle dá por meter a Cruz en vez de a Martín. Contando, ademais, que este último está percibido con 4 amarelas. Pois non me extrañaría, Jardiel Pode xa ser falábamos a unha semana opción. pasada, é un adestrador valiente que non lle tembla o pulso en modificar o 11 según o rival e as condicións do partido que teña diante. E meter Sí, a xogadores como falábamos a semana qui- pasada. Cruz quizáis poida Juncal, casi 2 quizáis anos sen ser titular. poida plantexar un encontro similar ao que plantexou en Segovia, aínda que non vas a ter a Diego Gómez, evidentemente, vas ter que modificar aí algo, pero quizáis eso, quizáis Cruz lle poida servir outra vez como ese xogador de dominio do centro do campo nun encontro máis físico que máis de toque, de calidade, por así decirlo, aínda que o Moñés sabemos da calidade que ten, pero veremos a ver o que fai Jardiel. A verdade é que teño moita curiosidade e gañas de velo. Partido eso, que será o domingo ás 12 da mañá, como iba a ser este último. Bueno, antes fixemos a clasificación e non falamos delo. Baixamos a sexta posición, evidentemente, porque temos un partido menos con respecto aos outros equipos, pero bueno, hai que decir que dos de arriba solo gañaron, creo que foi a Cultural, non? Que gañou nese partido frenético por 5 goles a 4 ou por 4 goles a 3, mellor dito, contra Unionistas, gañando 4-0, quedase con menos a Cultural no 73 estuveron a punto de empatarlle o partido de 4-0 a 4-4, sería a verdade que moi épico. E logo a Ponferradina, non? Nese duelo contra o Andorra no Toralín, que por onde gañaron 1-0, non? E que, bueno, manteñen esa segunda posición. A Real B pinchou este fin de semana, non? E bueno, o Nasti tampouco foi quen de gañar, pero como sumaron un puntiño, pois por eso nos pasaron. O Baracaldo que non xogou. Entonces, bueno, siga aí a cousa comprimida e bueno, pois temos unha boa oportunidade. Ahora veñen 2 partidos seguidos fora da casa, en terras vizcaínas os dous, non sei cagarlas destes dos encontros, Darío. Pois a ver entonces que nos deparará domingo. Porra, Milito. Eu vou decir eu penso que vai ser un partido de goles. Pero non sei se vamos a gañar. Neste parón se nos puido vir ben ou nos puido vir mal. Puxo poña antes quen era polo chat, Jacobo. Creo que vai tocar palmatoria. Non sei se palmatoria. Eu vou decir un 2-2. Pois eu vou dicir 0-1. Cerunismo. Cerunismo, bueno. Eu filmo cho ahora mismo, pero bueno. Pero non sei, non sei que 0-1. Oye, que antes de pechar a previa, comentar que chegou aos meus oídos despois do aprazamento do partido do Baracaldo, que os xogadores do corpo técnico do Baracaldo pasaron unha boa tarde polo centro do Carballiño e creo que tuveron vos como se di, recibidores, non? Chámalos así, que me sale ahora a palabra. Non estiven o sábado a tarde noite na zona de ocio do Carballiño, entonces non che sei dicir, eu non coincidín con eles, vin algunha instantánea, pero non puiden estar presente, non estaba por ali. Sí, pois non, eu tampouco estuven, pero fixéronme chegar algunha tamén instantánea e bueno, mandaban tamén polo chat saludos para a xente de Baracaldo que parece ser que disfrutaron das rúas e a hostelería do Carballiño. Bueno, espero que lles prestara. Se non puderon xogar o fútbol, polo menos un pulpiño e un viño que o tomaran. E o que caera. Home, sí. Eso que menos, non? Pois sí. Bueno, vamos pasar a novas, pero bueno, creo que non hai moito do que falar, porque os resultados, eu puxen hoxe o post cos resultados, non houve partidos,
polo tema do furacán, ou bueno, do furacán, do temporal, furacán son eu, do temporal, da borrasca esta, bueno, pois nin tanto Arenteiro B, nin como a Rapaza xogaron, bueno, pois podemos, se queres comentar, non sei, se queres Podemos comentar comentar algo. xa para pechar o programa, metemos o anuncio da asamblea que sacou o comunicado. Sí. Sí, se queres lelo Sí. ou se queres o encabezamento ou non sei, se queres lelar Ok, antes pois de nada, pechar. pechamos 2 minutiños con sección novas xa para pechar o programa con ese anuncio de asamblea extraordinaria. Un segundo. Pois nada, rapidamente entonces vamos a comentar ese tema da asamblea, ¿no? Como comentaba ahora Milito, non hubo partidos das outras categorías, sí que hubo partidos da base, que realmente non entendo como non se cancelaron os partidos da Home, base. supoño que sería unha maioría o Sábado a mañá. sábado. Entonces o sábado non xogaronse Claro. partidos na comunidade galega, entonces os do domingo entendo que non xogaron ningún, ou prácticamente ningún, porque creo que non hubo fútbol en toda Sí, a comunidade. o domingo creo que non. Si, os que se Vale, puideron xogar pois foron sábado. Vale, pois entonces nada, rapidamente comentar ese anuncio que facíamos chamamento dende o bar da cantina para a CM, neste caso do Club Deportivo Arenteiro, e rapidamente pois respondían con esa nova, no? Esa tan aclamada asamblea, neste caso extraordinaria. Non entendín tampouco moi ben este calificativo, chegámoslo así, porque realmente sería ordinaria, bueno, non sei. Pero bueno, informe de deportivo social e económico actual do club. Entendemos que, bueno, pois as contas anuales da tempada pasada que non se deron de forma oficial ante os socios. Segundo punto que comentamos na primeira metade do programa, non? Esa autorización de inicio de trámites legais, administrativos e contables necesarios para a conversión do club en sociedade anónima deportiva. Despois, o tercer punto que tamén comentábamos con César, a autorización para recibir de terceiros cantidades monetarias como aportacións, E tamén comentaban aquí no cuarto punto, evidentemente o último intervención dos socios, pero no cuarto punto, informe de avances no proxecto de novo campo de fútbol na Uceira ou ampliación de Espiñedo. A mí parece moi curioso ese matiz de ou ampliación de Espiñedo. Sí, dan ambas opcións. Sí, o sea, por un lado tes un proxecto dun novo campo e por outro lado estás un proxecto con unha ampliación de Espiñedo. Quizás está o mellor supeditado que falamos antes do tema do CBC, dos cartos, de que o equipo se lle de poder ascender e que nese caso, quer decir, igual está relacionado se o equipo. É dicir, se o equipo non logra o ascenso e sigue na primeira ref, como sería o máis normal, se nos convertimos en SAD, o mellor buscar unha ampliación, non, de Espiñedo. Sí, pode ser que se valoren ambas posibilidades e que según os acontecementos deste ano ou así, pois se execute un proxecto máis ambicioso como sería o campo de fútbol ou simplemente quedaría nunha ampliación ou incluso, bueno, non sei, dudo, pero igual incluso levan a votación tanto os socios que preferirían, non sei. Non sei o que vai pasar aí. Supoño que nos darán avances do que poida estar pasando. Eso. O que sí pode ser quizáis a última asamblea de Club Deportivo Arenteiro como club deportivo. Non sei se hai outra posterior non sei se ten que haber algunha outra posterior,
pero bueno, Descoñece o procedimento. como falaba César de que isto tiña que ser antes do final de temporada, non? Un pouco por ese tema dese fondo e demais, non? Claro, tamén contando o tema dos 5 millóns de euros, non? Que farían falta en caso de ascenso, non? Para constituíla. Entendo que isto, se vota recordemos que non é este xoves, que o xoves 6 de febreiro, o sea, o da semana que ven, pois que isto vai para xa, non? Por así decirlo. Exactamente, exactamente. A ver que nos contan entonces ese día 6 de febreiro ás 8 horas no Manuel Muría, no En Auditorio primeira Municipal do convocatoria. Carballiño. Primeira Poden ir ás 8, convocatoria. podedes ir ás 8:30 que non empeza hasta esa hora. A primeira No, convocatoria, va. é así, sempre é Sí, así. sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Esta xente é un poquinho máis puntual que a nós, entonces o mellor, pois se chegades aos menos cuartos xa chegades con ele empezado, entonces bueno, apresurádevos. E bueno, eu dicir dende aquí que xa o direi a semana que ven, porque ainda temos outro programa antes da asamblea, que todo o mundo que sexa socio do Club Deportivo Alenteiro que vai a participar, que despois eu coñézome moito a xente, non? Aquí, despois, cando se tedes a oportunidade de decidir o futuro do clube, é agora, é dicir, non despois non vos queixedes, se non estades contentos co servido, por así decirlo. Así que eu animo a todo o mundo, todo socio do Club Deportivo Alenteiro, que poida, evidentemente, pois aí habrá xente que traballe durante a semana, que non poida, que non este aquí no Carballiño, bueno, pois esa xente, non sei se ten algunha maneira de poder votar, porque recordamos que eu tampouco sei se será unha votación a cerrado ou unha votación a mão alzada, non sei como vai isto, a verdade, tampouco teño moi claro os estatutos que din nesto, pero vamos, que entendo que canto máis xente vaya ese xoves ao auditorio, pois máis xente poderá dar a súa palabra e máis rotundo será a decisión de Club Deportivo Alenteiro e no rumbo que queira marcar o clube e os seus socios, evidentemente. Exactamente, exactamente. Pois nada, creo que hasta aquí podemos dar por finalizado este programa un pouco atípico, non? Porque non tuvemos fútbol este fin de semana. Xusto nos saliu a noticia da asamblea, estuvemos falando con César, creo que unha entrevista moi interesante, bueno, unha charla, non? Explicándonos un pouco en que consistiría esta conversión a SAD, as problemáticas e os beneficios que isto conlevaría para o club e para os socios, non? E que nada, creo que era un tema de que poderíamos votar falando hasta as 3, 4 ou 5 da mañá, porque habería temas, preguntas, dudas e de todo para poder falalo. Agradecerlle a César que estuvo aquí, creo que non houve aí problemas técnicos ao final, non nos pudimos despedir ben, el non se pudo despedir ben da xente, pero nada, comentábanos que se calquer persona ten calquer dúda sobre isto ou que lle queira preguntar, ele está sempre no Carballiño, se quere parar pola calle a preguntarlle, que ele estaría encantado de responderlle a todo o mundo e de transmitir a información que poidera ter. Así que nada, Milito, moitas gracias, unha semana máis, aquí estamos. Vémonos, como sempre, o lunes que ven. Gracias a todo o mundo e vémonos eso, como dis, na cantina. Gracias.